autoridades, patrocinadores, colegueiros, punteiros, medios de comunicación, amigos e amigas. Bos días e gracias pola vosa asistencia. É un honor poder presentar a 72ª edición da Festa do Pulpo neste marco tan singular do Museo do Viño de Galicia, que recolle a historia da viticultura na comarca do Ribeiro, a quen lle dedicamos con moito gusto esta edición da nosa celebración gastronómica máis importante. O viño do Ribeiro está vencellado ca Festa do Pulpo desde o seu comenzo. De feito, nunca faltou nas nosas mesas de sentar no Parque Municipal do Carballiño. É por iso de xusticia dedicarlle esta 62ª edición da Festa do Pulpo, a terceira que conta con declaración de Festa de Turístico Internacional Galego.